O principal obxectivo é mellorar os recursos con que traballa a confraría, a incorporación das algas para a súa explotación comercial ou a recuperación da ameixa babosa en zonas como Sálvora e o Castro centran os principais retos de futuro. Volver a retomar algunhas cousas e o Tres Points intentar mellorar sobre todo os recursos da nosa cofradía, algún recurso, non solamente mellorarlo, sino haber algún recurso máis, como no caso a mellor das algas ou algo que temos aí un poquinho en vista, para mirar a ver se podemos mellorar non solamente a economía da cofradía, sino a de todos, claro. E despois, por outro lado, recuperar un pouquinho que é a mesa de aquí da playa, mais de Sálvora, que é algo que temos pendiente o noso grupo, bueno, os que estamos, xa os que estábamos o ano pasado, que son parte deste ano tamén, por o tema de recuperar un pouco a mesa tanto en Sálvora como aquí na playa do Castro. Porque nada hemos recuperado como nos queremos e a mesa vosa antes aquí era o sustento principal desta cofradía. A rexeneración destas zonas é máis complicada debido á dificultade de sementar a flote. Dende a confraría continuarán coas tarefas de arado e limpeza de fondos para incrementar a produción. Bueno, sementando, estamos sementando todos os anos. O que pasa é que a flote, sementar a flote é un pouco complicado, non é igual que a pé. Non pega tanto á mesa, pero de todos modos si podemos intentarlo un pouquinho con medios de labrar un pouco máis as zonas, tamén un pouquinho máis tirando a limpeza de algas, limpeza de caramusos tamén, que aquí é unha zona moi, moi determinante en caramusos. Cousas, facer cousas para intentar pouco a pouco, paso a paso, creo que ten que mellorar. Ademais destes proxectos, a nova directiva seguirá a traballar para mellorar a rendibilidade das especies que na actualidade máis ingresos reportan á confraría, entre elas o percebe, a navalla e o ourizo.